sempre unha reunión no grupo parlamentario, neste caso para falar da orde do día, que mañá fixará a mesa xunta de portavoces para o pleno ordinario, o último do mes de xuño, que terá lugar a semana que ven. É un pleno no que eu creo que compre salientar despois dos procesos electorais e de todos os acontecementos vividos que o Parlamento seguiu facendo o seu traballo, nomeadamente o seu traballo legislativo, e vai a ir un texto de lei que creo que é importante, que merece que lle prestemos a suficiente atención, que é o proxecto de lei reguladora dos xogos de Galicia, que é unha norma que adapta a legislación existente do ano 85 á realidade actual, que ten mudado moito, coa intención de protexer as persoas máis vulnerables fronte ás posibles adiccións que o propio xogo ás veces xenera. A nova lei chega ao debate de aprobación, ao debate definitivo, longo dunha negociación en ponencia, na que o Grupo Parlamentario Popular aceptou 11 enmendas do bloque, outras 3 do PSOE, e, ademais, transaccionou 9 enmendas do bloque e 5 do Partido Socialista. Isto fai que, en conxunto, o texto legislativo incorpore 23 das 46 enmendas do bloque, é dicir, a metade, e pouco máis da metade do PSOE, 11 das 21 que presentou. Como resultado destes cambios, entendemos que a lei millora, que incorpora novas medidas de prevención, que se perfilan algúns aspectos da súa redacción que contribúen a facer a norma máis sinxela e máis comprensible. Concretamente, pois, entre estes cambios, salienta que se eliminou a posibilidade de instalar máquinas de apostas en recintos deportivos e feiras, como un aspecto máis do obxectivo da norma de que a regulación do mercado de xogo preste atención á protección aos colectivos máis vulnerables. Creemos tamén que, a parte das enmendas que se incorporaron e que se pactaron cos grupos da oposición, a lei é unha lei moi meditada, moi falada, tanto cos expertos nesta materia, tanto da Universidade como da Administración, tamén falada cos asociacións que representan as persoas afectadas precisamente polas adiccións ao xogo, tamén falada co propio sector do xogo, e que creemos que incorpora todas estas recomendacións dos profesionais que coñecen claramente a problemática das adiccións. Ante as cuestións máis importantes que o conxunto do proxecto de lei incorpora, gustaríame salientar que se limitan o número de establecementos de xogo, establecendo un número exacto para cada tipo de establecemento do xogo, que se proíbe conceder préstamos en calquer forma ou calquera modalidade de crédito ás persoas usuarias dos xogos, que os concellos, ademais, poderán establecer, de acordo coas súas normas de ocupación e utilización do chan, limitaciones adicionais as límites adicionais ou requisitos adicionais para a apertura de establecementos de xogo, que se fixe un número máximo de 2 máquinas de xogo en calquera dos tipos permitidos para os establecementos de restauración, para os bares, as cafeterías, establecéndose a prohibición de todo tipo de publicidade na radio e na televisión autonómicas, e obrigando a todos os establecementos de xogo a ter un control de acceso que proíba a entrada de menores, ou das persoas, lóxicamente, inscritas no rexistro de prohibidos. O novo texto tamén fixa novas distancias que deberán cumprir os establecementos de xogo, de xeito que non se poderán localizar a menos de 300 metros radiais dos centros oficiais que impartan ensino regrado a persoas menores de idade, ou dos centros oficiais de rehabilitación de persoas xogadoras patolóxicas, así como medidas, insisto, que limitan tamén a presenza dos lugares de xogo. E tamén se establece a obriga de que todas as máquinas auxiliares de apostas
instaladas nos establezamentos de hostelería conten cun dispositivo que impida o xogo a menores. E, finalmente, pois creo que tamén compre salientar que as distintas consellerías colaborarán e promoverán políticas de prevención desenvolvendo actividades de prevención da ludopatía dirixidas á poboación en xeral e adoptando medidas tendentes a desincentivar os hábitos e conductas patolóxicas relacionadas co xogo. Por tanto, é unha lei que foi tramitada durante longo tempo e que creemos que era necesaria e que vai a cubrir os obxectivos cos que se pretendeu reformar a vella lei do ano 85. Ben, adicionalmente, tamén facer constar que foi a primeira reunión de grupo na que non estiveron, e aos que reiteramos a felicitación, os xa exdiputados membros do Grupo Parlamentario Popular que foron elixidos alcaldes en Ferrol, Ribadeo, San Cibrao das Viñas e Boqueixón, e que ao longo desta semana esperamos que os novos diputados que eran candidatos nas listas do Partido Popular polas provincias de Coruña, Lugo e Ourense pois vayan formalizando a súa toma de posesión que nos conducirá a que no próximo pleno estes 4 diputados que conforme a proclamación que faga a Xunta Electoral esta semana xurarán ou prometerán o seu posto, pois se incorporen ao Grupo Parlamentario Popular. E dito isto, quedo a súa disposición por se quixeran facer algunha pregunta. Os 4 cambios, os 4 que de forma sobrevida ao aceptar o bastón das alcaldías, pois cesan, como saben, hai unha incompatibilidade entre as dúas funcións, a función de ser alcalde en Galicia é incompatible coa función de deputado autonómico e, polo tanto, no mesmo momento no que aceptan, insisto, o bastón de mando, nese mesmo momento prodúcese unha incompatibilidade sobrevida e deixan de ser diputados e agora corresponde á Xunta Electoral proclamar de acordo coas listas aos novos diputados que, evidentemente, pois ao longo desta semana iremos chamando para que veñan a formalizar as cuestións previas que culminan coa xura ou promesa que se fai no propio pleno que supoño que terá lugar a semana que ven, esa formalización final. Eu quería se nos pode facer unha valoración do que pasou no Concello de Ourense, tanto na votación como na repercusión. Perdón, tanto? A votación en sí, o resultado de que continúa como alcalde e tamén a repercusión que vai ter en terra, parece que para o Partido Popular a nivel local e tamén a Diputación de Ourense. Eu, como saben, estou dedicado ás cuestións parlamentarias e, polo tanto, a miña valoración non pode ser máis que a de un espectador máis de todo o que aconteceu e, na miña opinión, hai algunha cousa que salientar. A primeira é que, en primeiro lugar, os resultados na cidade de Ourense foron os que foron e, polo tanto, hai un candidato que vai a ocupar a alcaldía que é a lista máis votada, que ademais é unha lista que mellorou os seus resultados e que ese é o punto de partida, non? A partir de aí, eu constatei tamén que o noso partido fixo varios intentos serios e moi xenerosos para ofertar unha alternativa que pasou incluso pola proposta de que gobernase a terceira lista máis votada, que era o socialista, sin que fose posible acadar ningún tipo de acordo, non? Por lo tanto, eu creo que o meu partido fixo cousas para que houvese unha alternativa á actual alcalde de Ourense e o que non estou seguro é que os outros 2 partidos que terían que facer cousas tamén si tiñan como obxectivo que houvese outra persoa ao fronte da alcaldía de Ourense, non estou seguro de que fixeran nada ao respecto e por iso chame moito a atención cando oigo críticas
ao Partido Popular, que ao final votouse a si mesmo porque foi imposible chegar a ningún acordo con ninguna forza política das parlamentarias. Cando vemos que eles tampouco fixeron nada, pois chamame moito a atención escoitar estas críticas. Pero ao final, insisto, o resultado era de alguma maneira previsible, salvo que PSOE e Bloque Nacionalista Galego tivesen atendido a chamadas conversas tanto do noso candidato como da dirección autonómica para buscar algunha alternativa ao actual alcalde, e o certo é que ao final se produxo o resultado que digo que é máis lóxico, co que empezaba o meu comentario. Ao final, o certo é que hai un candidato que é o máis votado, incrementando votos, incrementando presenza, e, polo tanto, o Partido Popular, ante a incapacidade das outras forzas de chegar a un acordo, pois fixo o que correspondía, que deixar votar o máis, deixar gobernar o máis votado, e esta é a cuestión fundamental ao respecto. É dicir, cando escoito a señora Pontón ou a algún líder socialista criticar o Partido Popular, a miña pregunta é: vostedes que fixeron, se non lles gusta este resultado, para evitalo? E teño a impresión de que o que fixeron non era para evitar este resultado, que incluso fixeron cousas para que este resultado fose o mesmo. Non, porque o Partido Popular, como acabo de dicir, tiña os concellais que tiña, e, polo tanto, necesitaba o concurso do Bloque e do PSOE para calquera outra alternativa, e non contou con ese concurso, insisto, pese a que en riba da mesa houve unha oferta xenerosa permitindo que fose elixido alcalde quen ocupaba ou quen encabezaba a terceira lista máis votada. Polo tanto, eu creo que o Partido Popular fixo o único que podía facer, que era, ao final, votarse a si mesmo, cun resultado que xa coñecemos, pero non é porque o Partido Popular non falara ou non intentara chegar a acordos coas outras forzas, sino que as outras forzas nin siquiera contestaron a ninguna das propostas do Partido Popular, e, polo tanto, dito isto, eu creo que o que se produce é o natural de acordo coa lei, que establece que en caso de falta dun acordo máis mayoritario goberna a lista máis votada, e, polo tanto, cada un pode valoralo, pero eu insisto moito no feito de que, para dar cumprimento ao que se anunciou na campaña por parte do Partido Popular, era imprescindible o concurso, a participación do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista de Galicia, que, evidentemente, porque hai hasta probas gráficas, non só non priorizaron negociar co Partido Popular, sino que mesmo negociaron tamén co actual alcalde de Ourense e a súa forza política, e o Bloque nin sequera atendeu a ningunha das chamadas que se lle fixeron por parte do Partido Popular. En ese contexto, pois, ao final, insisto, opera o que prevé a norma, que goberna a lista máis votada, e o que fai o Partido Popular é, lóxicamente, intentar que ese respecto polo goberno da lista máis votada sexa común as dúas institucións que estaban nese momento en riba da mesa, que eran o Concello de Ourense e a Deputación. Entende a marcha de Cabezas? Eu, evidentemente, entendo calquera cuestión que faga del máximo respeto a calquera decisión personal que adopte calquer compañeiro de partido. Por lo tanto, eu non son quen para evaluar o que faga o señor Cabezas, que será respectado pola miña parte en calquera caso. De verdade que eu teño micro e vostedes me escoitan, pero vostedes se non falan un pouco máis alto. Pois, dicía se non teme que da situación que hai agora mesmo no Partido de Ourense, a marcha de Cabezas poda provocar alguna marcha, ou debe haber alguna marcha? Eu creo que iso hai que agardar e esperar e ver. Eu insisto, non son quen para tomar decisións polos compañeiros que integran a lista do Partido Popular en Ourense. O que sí creo é que a súa posición é moi defendible na medida en que alguén lles poda acusar do que vostedes decían,
de non ter cumprido aquilo que se anunciou en campaña, porque é certo que houve un intento claro que pasou, insisto, por apoiar como candidato a alcaldía o Partido Socialista. O que pasa é que, evidentemente, insisto, non houve unha resposta que era necesaria por parte das outras dúas forzas que agora critican o Partido Popular por facer o mesmo que eles fixeron, que foi votar ao seu propio candidato na elección da alcaldía. E o cal, pois, me parece sorprendente, non? Que facendo o mesmo podan criticar o Partido Popular e non facer unha autocrítica sobre que podería ter feito eu se non me gusta este resultado para evitalo. E ao final o que fixeron foi votarse a sí mesmos, e no caso do Bloque, pois ainda é máis espectacular porque mesmo se negou a falar de calquera outra opción que evidentemente pasaba pois por un reparto de poder entre as forzas políticas, de acordo tamén cos resultados electorais, na que o Partido Popular foi, insisto, xeneroso cunha última proposta de que fose o candidato socialista que gobernase a cidade de Ourense. Falando de pactos, pero noutro ámbito, quería preguntarlle se vostede se sinte cómodo vendo como o seu partido pacta con partidos que negan a violencia machista noutros territorios. Como o meu partido é claro na defensa da existencia da violencia machista e na importancia de loitar contra ela, e todo o que estamos a facer en Galicia, incluída unha lei de igualdade que está a tramitación, van nesa liña, eu síntome cómodo porque é un dos principios inamovibles do meu partido, como ten manifestado reiteradas ocasións o noso presidente nacional. Por lo tanto, eu non me sinto cómodo con ninguén que negue a existencia de algo así tan grave como é a violencia machista, pero me sinto cómodo nun partido que fai deso unha das líneas vermellas que non vai a cruzar. Sí, a ver, a min non son das persoas que lles gusta tomar decisións polos meus compañeiros, sobre todo cando un provoca a necesidade de adoptar esa decisión. Eu o que lle podo decir é que, como saben, é mera información, os que somos deputados autonómicos e que eventualmente pois sexamos proclamados diputados no Congreso, o prazo que hai para incorporarse uns días despois da proclamación por parte das xuntas electorais, que adoita ser entre 5 ou 7 días despois da celebración das eleccións. Como as eleccións son o 23 de xullo, digamos que o previsible é que, unha vez rematado o período de sesións a finais de xullo, se produzan as baixas dos deputados autonómicos que concurren ás eleccións ao Congreso. No caso do Partido Popular somos dous, vin na prensa estes días que non somos os únicos deputados que optamos por representar a Galicia no Congreso dos Deputados, o cal a súa vez me leva a unha reflexión, porque teño escoitado a algún líder socialista decir que parece que algúns marchamos e non se dan conta de que hai outros que tamén marchan, mesmo das súas mesmas ringleiras, e aí non atopan ningún tipo de obstáculo ou contradición, non? Eu creo que se pode defender a Galicia e que se pode traballar por Galicia tanto no Parlamento de Galicia como en calquera concello de Galicia como no Congreso dos Diputados. A proba é que hai incluso que en Arela ter máis representación nese Congreso dos Diputados. Ben, vamos a ver, eu creo que aquí o que se produxo, o digo honestamente, porque despois cada un valora, a lei do litoral estaba en tramitación nesta Cámara, leva meses, prácticamente, son meses, non? Esta Cámara entrou a lei, teño por aquí anotada a data, a lei entrou no Parlamento o 3 de maio, non? Estamos en xuño, xa pasou un mes e medio, por tanto o texto é coñecido. Os grupos da oposición non presentaron emendas á totalidade e o trámite era normal ata que se produxo o adianto electoral, porque, efectivamente, os grupos da oposición son conscientes
era a intención do Goberno moi razoable de aprobar esta lei antes das eleccións xerais, entre outras cousas porque a oposición dixo que era unha lei para confrontar co actual Goberno. E a verdade é que se aproba xusto antes de que se saiba que goberno vai haber en España, queda claro que é unha posición do Partido Popular de Galicia, da súa maioría e de todos aqueles que queran apoiar esta lei, non? Que, polo tanto, non ten que ver ca cor política do Goberno de España. Ese era o obxectivo do Goberno. É certo que ao haber un adianto electoral, polo tanto, como saben, o feito de que nesta casa xa unha costume, que eu creo que é moi respectable e que debemos manter, de que durante as campañas electorais en estricto sentido interpretadas non se celebren plenos, pois houbo que retocar o calendario de tramitación. De feito, me parece que despois de conceder 3 prórrogas, se anulou unha polo procedimento de urgencia, unha que supuña un día, non? Un día de prórroga, non? Polo tanto, digamos que eu estou explicando o feito de por que se pide o trámite de urxencia, que para poder levar a lei a un pleno que ia ser na segunda semana de xullo e que houbo que adiantar a primeiros de xullo como consecuencia de que se adelantaran as eleccións. Digo isto, tamén pensen, por exemplo, que a lei se tramitase despois, que se aceptasen determinadas enmendas, e inmediatamente a interpretación sería que teñen que ver co novo goberno que se forma en Madrid. Por tanto, o que estamos intentando é aprobar unha lei antes de que se constitúan as novas Cortes e antes de que se forme o novo goberno, de tal xeito que a lei ten unhas consecuencias para o goberno de España con independencia de quen ocupe a presencia do goberno de España, non? Isto é o que explica que houbera, insisto, un leve retoque no que é a tramitación parlamentaria como consecuencia do adianto electoral. Ben, dito isto, eu tamén quero decir que no caso do Partido Socialista, que non presenta emendas á totalidade, que tampouco presenta emendas ao texto, como anunciara, que vimos como o delegado do Goberno reconvenía ao secretario xeral do Partido Socialista que se manifestou a favor de apoiar esta lei e o delegado do Goberno enseguida lle chamou a orde e lle dixo que non podía facer iso porque o Goberno de España non sabemos tampouco moi ben por qué lle nega a Galicia unha competencia estatutaria que lle recoñece a outras comunidades autónomas, a última Canarias, que acaba de recibir o traspaso dos medios humanos e materiais relacionados coa ordenación do litoral. Non sabemos moi ben por que hai esta cerrazón por parte do Goberno de España. O certo é que o secretario xeral socialista estaba a favor de apoiar a lei e inmediatamente o delegado do Goberno dixo que non se podía facer. Entón, eu creo que están utilizando un día de reducción do prazo de prórrogas para autoxustificarse nunha postura que anunciara o Partido Socialista de Galicia que foi rexeitada polo Partido Socialista en Madrid, pero de forma clara, non? O Bloque presentou emendas ao texto articulado, nós levamos dicindo, xa desde o último pleno, levamos hoxe mesmo na constitución da ponencia e ao longo dos últimos días, a través de máis conversas, levamos propoñendo facer reunións, falar, de xeito constructivo, temos a man tendida para poder explicar esta norma, mesmo ofrecemos algunha reunión informal con algún experto sobre esta materia. Bueno, pois de momento parece que por algún motivo os grupos da oposición prefiren centrarse, insisto, nun retoque no trámite que ven causado polo adianto electoral e non entrar no fondo da lei. Eu creo que esta lei, ademais, é unha lei importante para Galicia, porque tivemos un debate no último pleno, na que o Bloque creo que enfocou mal a cuestión xurídicamente, se a competencia de Galicia non é necesaria unha lei estatal que recoñeza a competencia de Galicia, xa está recoñecida no Estatuto. Por lo tanto, o que fai falta é que o Goberno de España, a través dun Real Decreto, como fixo con Canarias, dea os medios materiais necesarios para o exercicio da competencia que Galicia xa ten. Isto non é novo, quero dicir, eu explico así un pouco polo miúdo, porque creo que, bon, ainda que non sexa para tomar notas, para que o saiban,
O Estatuto Vasco, por exemplo, contiña unha competencia sobre prisións desde que foi aprobado. Hai décadas. Sin embargo, a competencia non se puido exercer hasta que houve un traspaso de medios, non? Que asinou o actual goberno. Non fixo falta unha lei de transferencia dunha competencia que xa estaba no Estatuto. E no caso do litoral ocorre o mesmo, non? E, polo tanto, creo que o Bloque desenfocou o tema desde o punto de vista xurídico. Eu confío que, se están de acordo en que Galicia exerza esta competencia, pois, pola mesma lógica, deberían de apoiar esta norma, que no seu caso, se hai algún aspecto que non lles gusta, pois enmenden, no seu caso, insisto, se algún día acadan a maioría, entenden que o exercicio desta competencia debe se facer de outra maneira, pois que reformen a lei, pero no obxectivo final semella que estamos de acordo. E creemos que este procedimento é moito máis áxil e máis axeitado ao feito de que esa competencia xa está incluída no Estatuto e que remitir a lei que les pedían a Madrid suporía como de recoñecer que non temos unha competencia que xa temos, non? E en eso estamos, non? En aprobar esta lei con as enmendas de aqueles grupos que queran mellorar a lei. Insisto, eu creo que o Partido Socialista ten un lío interno ao respecto e aproveita pois, unha lixeira corrección nos prazos de tramitación exclusivamente para saírse dese lío interno. Non hai nada mellor que, en vez de ter unha discusión interna, botarlle a culpa ao de enfrente, é o que están a facer. E eu confío tamén en que o Bloque Nacionalista Galego recapacite, se dá conta que neste tema a Xunta foi por diante do que eles propuñan, no sentido en que Galicia xa ten unha competencia e, por tanto, a regula, e non é necesario que Madrid nos conceda unha competencia que xa temos de acordo co Estatuto de Autonomía. E insisto, confío en que esta lei se aprobe de acordo co calendario que temos previsto no último pleno ordinario deste período de sesións, é dicir, no pleno que corresponde ao mes de xullo, de tal xeito que gañe quen gañe as eleccións, que declara cal é a posición de Galicia, que non é unha lei para confrontar co goberno de España, sexa este o que sexa, senón simplemente a demanda de Galicia para exercer unha competencia que lle recoñece o Estatuto. Alguna pregunta máis? Moitas gracias.